Benvidas e benvidos ao telexornal Antonio Fraguas. Estes son os nosos titulares. A elección de Antonio Fraguas para o Día das Letras supón recoñecer a voz do pobo, segundo a Real Academia. A figura de Don Antonio está íntimamente ligada ao Museo do Pobo Galego. O labor etnográfico foi o máis destacado entre os que levou a cabo. A Real Academia Galega escolleu a Antonio Fraguas como autor homenaxeado neste ano 2019. Con esta escolla, a institución quixo recoñecer a voz da xente do común, segundo nos aclara o académico Francisco Díaz Fierros. Bueno, as razóns fundamentalmente foron que ata agora o Día das Letras Galegas estaba dedicado, vamos chamarlle, ao galego culto, o galego dos escritores, dos poetas, etc. Neste ano quixemos que tivera voz o pobo. Entón, nese sentido, creo que Antonio Fraguas é a persona que mellor recolleu a experiencia e a voz e os decires do pobo galego. Fraguas naceu no lugar da Insuela, en Cotobade, unha circunstancia que ia marcar a súa vida académica e tamén a profesional. Antonio Fraguas era un neno da aldea, dunha aldea de Cotobade, e os nenos da aldea antes tiñan moi poucas posibilidades de estudar. El vai no facer grazas a un mestre que lle dio aos seus pais que Antonio Fraguas vale. E el sempre levou con moito orgullo de onde era, as súas orixes rurais, e quizáis por iso tamén parte da súa obra está enfocada en dar valor a esa cultura que temos de propio e que é unha cultura rural, non? Fraguas foi un etnógrafo nato por unha razón moi sinxela, porque ele se creouse nun ambiente rural, en Loureiro de Cotobade, en Pontevedra, e asimilou desde neno unha cultura rural moi rica, que daquela estaba moi vixente, e sobre esa base da súa infancia e xuventude, despois ele construiu toda a súa descripción etnográfica, podíamos decir. Sendo aínda moi novo, Fraguas participou nunha das institucións máis relevantes da cultura galega, como foi o Seminario de Estudos Galegos. Bueno, don Antonio, que ingresou no seminario no ano 1927, desenvolveu traballos no ámbito da arqueoloxía e, sobre todo, da etnografía dentro das respectivas seccións do seminario. E aí coñece, ademais, a moitos dos seus mestres, a Otero Pedrallo, a Vicente Risco, a Cuevillas. Publica artigos no arquivo do Seminario de Estudos Galegos, que era a revista. E colaborou en obras moi importantes, como foi o estudo de Terra de Melide e outros estudios etnográficos. E, polo tanto, aparte de formarse como historiador, formase no galeguismo. Tamén levou a biblioteca. Foi bibliotecario do seminario. E despois da Guerra Civil seguiu traballando no Instituto Padre Sarmiento, que era o herdeiro do seminario. Ademais da súa colaboración co seminario, tamén tivo unha participación activa con outras organizacións galeguistas, como as Irmandades da Fala e o Partido Galeguista. Nas organizacións do nacionalismo galego de antes da guerra, nas Irmandades e no Partido Galeguista, nunca foi un dirixente, pero sí foi un militante moi activo que, digamos, actuaba disciplinadamente, tanto se había que dar un meeting, como se había que facer un estudio, como si, por exemplo, había que ser secretario do grupo local do Partido Galeguista, como foi na Estrada, e sempre se mantivo moi fiel ao partido. Foi precisamente este compromiso galeguista o que motivou a súa represión durante a Guerra Civil e a posguerra. Cando triunfou a sublevación militar contra a República no 36, en Galicia perseguiuse a todos os que eran partidarios da República, incluídos os nacionalistas galegos, o do Partido Galeguista, e Fraguas, como membro do Partido Galeguista, sufriu esa represión. Castelao dá o seu último mitin na Estrada e estaba el falando, polo tanto, enseguida vai ser perseguido por galeguista. Foi sometelo a unha serie de humillacións públicas. Vanlle prohibir dar aulas durante varios anos, van o inhabilitar como profesor, queda sin emprego e sen soldo. Amenazalo con unha pistola e decirlle que quen prefería si que actuase a pistola ou beber un vaso de aceite de ricino. E tivo que beber un vaso de aceite de ricino e ademais darlle as gracias e pedirlle perdón a quen lle dou. Ten que comezar de cero e volver sacar as oposicións que o fai no ano 50, polo tanto son moitos anos de silencio e moitos anos vivindo ese horror que foi a Guerra Civil.
Se houve unha institución coa que Antonio Fraguas mantivo unha estreita vinculación, esa foi, sen dúbida, o Museo do Pobo Galego, da que foi o seu primeiro director. Foi o primeiro director dende o ano 1977 en que se creou o museo até o que falece do Xaquín Lourenzo, Xocas. A partir de aí, é presidente do Padroado do Museo do Galego ata o seu pasamento. Presentou antes que nada un fío, un enlace, unha continuidade coa xeración do Seminario de Estudos Galegos, coa xeración dos galeguistas e da cultura galega que se desfarelou, se desfixo coa Guerra Civil. O Seminario de Estudos Galegos xa aspirara a ter un museo dese tipo. O que pasa é que no seu tempo non se pudo conseguir, dada a morte precipitada do seminario, pero despois, a pasados os anos, en 1976, pois xa se consigue crear este museo, que era unha arela que tiña don Antonio Fraguas e que tiñan todos os homes do seu tempo. Acolle toda esa cultura de nós. El era moi consciente de que era un mundo que se estaba a perder e que era un mundo que necesitábamos recoller urxentemente para que as futuras xeracións se desen conta de onde vimos. E eu creo que esa é a súa gran achega ao mundo da cultura galega. Eu definiríao como un museo da identidade. É dicir, aquí neste museo non son as salas que se expoñen ao público, sino en todas as actividades que desenvolve o museo de moitos tipos, pois sempre se pon de realce a identidade de Galicia. Unha identidade solidaria, unha identidade aberta a outros povos e a outras culturas, unha identidade con vocación de proxección universal, pero que a nosa identidade. Era como, efectivamente, unha garantía, un aval para esta nova empresa, e ao longo de 22 anos, boa parte deles, desde este mesmo despacho, foi o que conduciu ao Museo do Pobo Galego. E o propio Museo do Pobo acolle agora a biblioteca e o arquivo particular de Antonio Fraguas, da que nos fala Rosa Méndez, bibliotecaria do museo. É unha biblioteca que a través dela podemos ver a vida do autor, do propietario, vamos. É unha biblioteca, aparte de moi voluminosa, son casi 10.000 libros os que aquí temos, pois vemos todas as arelas que tiña don Antonio a súa afición. Comeza coa xeografía, logo os libros de antropoloxía, temos aquí, se queredes ver, este é a xeografía de Galicia, un dos primeiros libros que el escribe, e entón a súa biblioteca tamén é rica en esta materia, non? Pero quizás a antropoloxía, o que se dedica aos últimos anos da súa vida, a etnografía, o folclore, o que máis exemplares ten. De todos os eidos dos que se ocupou don Antonio, a etnografía foi sen dúbida un dos máis importantes. Don Antonio Fraguas foi fundamentalmente un etnógrafo, aínda que traballou noutras cousas, o que máis cultivou a etnografía, é dicir, a descripción e recollida de datos sobre a cultura popular, a cultura do povo, que é o labor do etnógrafo, recoller datos e ordenalos. Foi, nese sentido, un etnógrafo puro, e gran parte da súa obra está dedicada a temas etnográficos, a parte de outros. Deixounos un gran traballo en forma de artigos e en forma de libros sobre etnografía, sobre historia e xeografía, pero sobre todo sobre etnografía, sobre esa cultura tan de noso que cos cambios sociais se vai perdendo, como poden ser os fiadeiros, os antroidos, os maios, os nadais, todas esas coplas, todos eses costumes que durante tanto tempo se foron mantendo vivos na sociedade. Outra faceta sobresaliente en Antonio Fraguas foi o seu labor docente, que Héctor Cajaraville resume no título do seu libro O bo mestre, o mestre bo. O título do libro é Antonio Fraguas, o bo mestre e o mestre bo. Un xogo de palabras, pero que responde moito a como era el. Era un bo mestre porque todo o seu alumnado, tanto homes como mulleres, que ao longo do seu periplo como docente pois atendeu, digamos, institutos masculinos e femininos, destacan o moito que se aprendía nas súas clases. Era un bo mestre nese sentido, pero tamén era un mestre bondadoso, xeneroso, que se preocupaba polo alumnado a nivel persoal e que moitas veces se enfrontou incluso cos seus compañeiros docentes para defender un alumno ou alumna que tiña
problemas co resto do profesorado. Era un home que tiña fama de ser afable, de ser cariñoso. Os seus alumnos, e as súas alumnas, sobre todo, aquí no Instituto Femenino, pero tamén no Instituto Masculino de Lugo, onde eu tuve a honra de ser alumno del, pois era moi querido dos seus alumnos e moi querido dos seus compañeiros. No Consello da Cultura Galega, Antonio Fraguas dinamizou as áreas de antropoloxía e etnografía, así non o lembra a presidenta do Consello, Rosario Álvarez. Entrou como unha personalidade relevante no ámbito da antropoloxía, que era un das liñas temáticas que comprendía o Consello da Cultura, e ele aquí fixo moito traballo justamente nese campo, con moita dinamización do coñecemento da antropoloxía e etnografía galegas en congresos, seminarios, publicacións, incorporación de xente que podía crear equipos que traballaran nese sentido e durante moitos anos. Todos os traballos de don Antonio tiñan en común o carácter galeguista do autor, tal como destaca Héctor Cajaraville. El fixo de todo, é certo, era un home do Renacemento, fora do Renacemento, non no século XX. Foi etnógrafo, foi lingüista, estudou a arqueoloxía, a natureza, a paisaxe, todo sempre con Galicia como centro. Todo eso que el fixo, o punto en común, o elemento de conexión de todo eso que fixo era Galicia. El era un galeguista. Tivo unha longa vida de entrega absoluta ao estudo da cultura de Galicia, sobre todo a cultura popular. E que destacaría de todo iso que fixo? Probablemente o labor arqueolóxico. El descubriu castros, descubriu xacementos que despois exploraron e se estudaron por parte de outros investigadores, pero foi el que nos puxo en coñecemento do resto digamos, da comunidade científica ou do resto de investigadores para que fixesen un labor de prospección maior. E o mellor de todo eso moito que fixo, esa parte de arqueoloxía ou de estudo do pasado de Galicia sería o que máis destacaría. Sí. O seu carácter afable e a condición de persoa boa son calidades destacadas polas persoas que o trataron. Eu creo que se hai un rasgo de carácter, unha característica que define a personalidade de don Antonio Fraguas é a bondade. Era un home simpático, moi asequible, que sempre favorecendo a colaboración con todo o mundo, sempre aberto a todo tipo de requerimento que os que éramos máis novos e podíamos facer, non? Todo o mundo, sin excepción, coincide na súa profunda calidade humana, na súa humanidade, nunha palabra, na súa xenerosidade vital, que en todos deixou unha profunda pegada. Non deixou nunca ao longo da súa vida, tanto como na súa actividade como profesor, como logo cultivando a relación con xeracións máis novas en distintos ámbitos, de favorecer non solamente o coñecemento, senón tamén a divulgación dese coñecemento. Un intelectual galeguista, como un gran galego, e como un bo e xeneroso. Era unha persoa fora de serie. Gustaríanos que o que quedase deste ano Fraguas para a sociedade galega fose o seu exemplo. O seu exemplo de persoa íntegra, humilde, traballadora e sempre, sempre fiel a ese compromiso que tivo co Galicia e co povo galego. Deste xeito, chegamos ao final do telexornal Antonio Fraguas. Para máis información, podedes visitar o nosa canle de YouTube, onde atoparedes máis vídeos sobre o autor. Tamén podedes deixar as vosas achegas ou opinións na nosa conta de Twitter, @telexornalrois. Moitas grazas pola vosa atención.